Son moitas as festas que se celebran cada ano deixando unha imaxe lamentable coas rúas cheas de sucidade. Para reducir as cantidades de lixo, o Concello de Vilagarcía e Aitubi poñen en marcha unha campaña de comunicación con 22.000 vasos reutilizables. Fixemos unha campaña de comunicación para intentar que as nosas festas sexan máis limpias e máis respetuosas co medio ambiente. A idea é un pouco da Aitubi, eles querían facer algo porque normalmente teñen algo de vasos de reciclaxe, querían poñelos un pouco en valor. Nos decidimos actuar con eles. Eles son os que van a ser responsables da comercialización dos vasos. Haberá 2 tamaños de vasos diferentes que terán un custo de €1. O que se busca é que os clientes os cambien ou os devolvan despois de utilizalos, aínda que dende o goberno local agardan que moitos os garden como recordo. En principio a campaña é que cada un de nós, cando vai tomar un refresco ou calquer cousa nas festas, vai facer unha especie de pago do primeiro vaso. Despois vai ter a súa normalidade durante a noite, pode levar o vaso, cambiálo e tal. E ao final da campaña, se quere, pode leválo á súa casa. A diferenza dos vasos de plástico normais, estes están feitos dun material que permite o seu uso despois de varios lavados. Si, dun tipo de plástico reciclado, teñen diferentes usos, o sea, a compañía ou a fábrica que os pon a disposición do Concello de Aitubi garantiza 16 lavados, co cual entendemos que o uso é suficiente para que se reutilicen habitualmente. A pesar de ser unha iniciativa de Aitubi, dende a asociación e o Concello invitan ao resto de locais a sumarse a esta campaña. Para elo terán que solicitar os vasos na Concellería de Promoción Económica.